Ola, chámame Manuel Pardal Nolla e vouvos falar do libro titulado As fronteiras do medo. A Porto Aldén trata de un escocés que veu a Galicia e hospedouse nun hóspede todas as noites marchaba cara a unha carballeira, que estaba ao lado do hóspede. O segundo, O Pozo, trata de un rapaz que vai de vacacións a unha casa na que había un pozo. O rapaz chamoulle a atención o pozo porque estaba moi ben tapado. É porque alí caera unha nena e non lle encontraran o seu corpo. Alí vanlle acontecer cousas. Se queredes saber o que pasa, teredes que ler o libro. O autor chámase Agustín Fernández Paz. Naceu en Vidalba no ano 1947. Foi un escritor e profesor licenciado en Lingua Galega. Escribiu moitos libros como As fronteiras do medo, Cartas de inverno e As flores radioactivas. Recibiu moitos premios, como Premio Merlín en 1989, Premio Raíña Lupa en 1998 e o Premio Rañolas en 1995. O meu persoaxe preferido da historia a Porto Aldén foi o escocés, porque non tivo medo a cruzar a carballeira todas as noites que foi alí. A miña valoración persoal deste libro é moi fácil de ler, é moi entretido. Eu recomendarío. Adeus.